Bueno, hoxe queremos rendir aquí homenaxe aos estradenses que loitaron contra os caciques. Hai 100 anos, o caciquismo foi derrotado aquí, en Lagartón. A estrada, que fora o campo de aterraxe dos caciques máis poderosos de Galiza, era tamén quen tiña honra de vencelos por primeira vez. Cando chegou aquí o primeiro Riestra, desde a súa Asturias natal, a man daquela presidente do goberno, Donel, aproveitou a súa labor de intermediación co Estado para amosar unha grande fortuna e un grande poder. A segunda xeración, xa nacida na capital da provincia, mantivo os seus lazos ca nosa vila, ostentando a nosa reputación nas cortes do Estado. Certo que nun primeiro momento houve quen acreditou na vontade deste privilexio. Cos tempos, foise apreciando que ese servilismo caro marqués de Riestra só reportaba marxinación do noso concello, empobrecemento e emigración das clases populares. A estrada, de ser o concello con maior número de habitantes da provincia no 1900, máis que a propia Pontevedra ou Vigo, pouco a pouco ia esmorecendo nas fauces dese cacique inmundo que a mantiña esquecida e excluída. Mas ningún se atrevía a enfrontarse con semellante besta. En vez de protestar, emigrábase, como decía Castelao. Mais por estas terras virán a prender a chama da rebelión diferentes líderes agraristas, como Chinto Crespo ou o propio Basilio Álvarez. E atoparon o caldo de cultivo e a dignidade suficiente como para que así fose. A altura de 1913, callaba a Federación de Sociedades Agrarias, dando pé a unha forza que por primeira vez se atrevía a desafiar ao grande cacique e dono da provincia. Este, desde o seu trono na Caeira, desprezou até tal punto a forza da Unidade Sindical Agraria que o 16 de maio de 1915 argalleu a detención do presidente da Federación e diferentes dirigentes desta. A resposta de solidaridade fixo recuar o marqués e finalmente ceder ao poder local, aos agraristas, que ocuparon o concello. Motivo polo que o ano seguinte, desde a Alcaldía, promoveron este monumento á loita labrega. A experiencia desta loita dou os seus acertos e dou os seus erros. Acumulouse no fío dos que nesta terra vimos desde aquí un século combatendo aos caciques. Hoxe, como daquela, o medio rural está arruinado economicamente polas políticas que fan sen contar con ele. Non se democratizou as parroquias para que participara a veciñanza, non no seu conxunto das decisións que lle afectan. E a estrada segue presa do mesmo caciquismo de entón, que está matando o noso arco. Ao igual que as sociedades agrarias de entón, o BNG demanda un medio rural vivo e participativo e presenta un programa para desenvolver de xeito sustentable as nosas potencialidades, para poder habitar este espazo, que neste momento se está sufrindo un grave despoboamento, e impulsar desde ele a economía de todo o concello. Como hai hoxe 100 anos, sabemos que coa loita e coa confianza nas propias forzas se pode avanzar. Hoxe, como hai 100 anos, sabemos que o caciquismo e as fe nas súas forzas son a nosa ruína. Por iso, hoxe, como hai 100 anos, rebélate e vota BNG. Thank you.